outro vídeo, para o Concello, para facelo, moitas gracias a todos. Bueno, o de boas noites, o dixen por decir, porque a verdade é que hoxe están caíndo chutos en punta, pero bueno, o mal tempo boa cara, e nada, eu cando falo de deporte, ou por lo menos cando penso en deporte, véñenme á cabeza todos esos deportistas, tanto homes como mulleres, que loitan todos os días pois por estar o máis arriba que podan nas súas categorías, ou que o seu equipo tamén alcance os primeiros postos. E tamén que o nome da súa cidade, do seu povo, este no máis alto do podio, que o nome de Redondela este no máis alto do podio. Tamén non solamente falamos de deportistas, senón tamén de asociacións, de clubes deportivos, de entrenadores, de educadores, que fan unha labor importantísima, que fan que esos valores que inculca o deporte cheguen aos rapaces, e non tan rapaces, a xente que practica deporte, porque os valores do deporte son importantes. A amizade, o compañerismo, o afán de superación, o sufrimento, son importantísimos para a vida. Por iso, esta labor, que esta iniciativa que tomou o Concello de Redondela é de aplaudir, porque os máis pequenos, como decía antes, non tan pequenos, pero os máis pequenos que estén mirando esta gala dirán, eu tamén quero estar aí arriba e recoller un premio e que de alguna maneira o meu nome non se esqueza. E iso é o que fai unha gala como estas, premiar o valor, o esforzo e o traballo de deportistas e de persoas que están vinculadas ao deporte. Así que, moitísimas gracias ao Concello de Redondela por esta iniciativa. Un aplauso moi forte para eles. E bueno, xa non me quero demorar máis, porque a noite é moi longa, pero eso sí, chea de emocións. Así que, se vos parece ben, empezamos xa co primeiro premio. O primeiro premio é para o mellor deportista promesa masculino. Esta última tempada acabou o subcampeonato galego de Xavín coa selección de Vigo e foi campeón de España coa selección galega. Declarado o mellor porteiro na súa categoría no Mundialito da Xunqueira. Recolle o premio o mesmo Antón Pérez Rodríguez. Un fortísimo aplauso para ele. Eu quero dar as grazas a todos os que están aquí o Casapaco os clubes Casapaco e Fútbol Sala Redondela, en especial os meus compañeiros de equipo. E seguimos co premio o mellor deportista promesa masculino Redondelán.
Marcela Antón, concelleira do Concello de Redondela. E o premio é para Iñaki Míguez Antón. Xogador da Sociedade Atlética Redondela, ESAR. Os últimos, un dos firmes valores en proxecto das categorías inferiores do Clube Verde, que adquire maior protagonismo pola especialidade de ser porteiro. Esta última tempada foi unha peza imprescindible na selección galega. E sorprendeu tamén a todos coa súa chamada para a selección española de promesa. Recolle o premio Iñaki Míguez Antón. Un fortísimo aplauso para ele. Muchas gracias por el premio, a todos en general, principalmente a mis compañeros de equipo que siempre me apoyaron, a mi familia y a los entrenadores que tuve hasta ahora, porque me hicieron vivir experiencias que me hicieron mejorar. Principalmente se lo tengo que agradecer a mi entrenador de porteros actual, Miguel, que me ayudó a mejorar mucho este año. E seguimos co premio ao mellor deportista promesa feminino. Entrega o premio María José Barciela, segunda tenente alcalde do Concello de Redondela. E o premio é para María Figueroa Rodríguez. Xogadora do infantil feminino do Clube Deportivo Choco, este ano convocada coa selección sub-15 de Vigo, sendo a súa capitana, e quedando coa mesma campiona galega. Convocada coa selección galega sub-16, está adiantada a súa idade xa que só conta con 13 anos. Por favor, que suba a recoller o seu premio María Figueroa Rodríguez. Gracias ao Clube Deportivo Choco, que é onde me estou formando agora mesmo, e ao xurado por votarme e darme este premio que é moito para mí. Moitas gracias.